Boas tardes e benvidos todos e todas a este novo campeonato de Galicia na categoría sub-16 e sub-18 que hoxe, día 2 de xullo, está tendo lugar nas pistas de Gregorio Pérez Rivera, na pista de atletismo do Concello de Lugo. E agora mesmo en imaxes temos os atletas que xa están preparados, están preparándose tanto na proba de martelo como na proba de salto con pértega. A máis que na pista tamén están a darse o pistoletazo de salida de seguido da proba dos 100 metros lisos de combinadas. Así que hoxe unha tarde por diante con moitas finais e unha tarde moi interesante cas probas, como dicíamos, de pértega, martelo. De seguido empezarán esas probas tamén de balos, os 100 metros lisos, os obstáculos tanto na distancia de 1500 como de 2000 metros. Estamos a saber en imaxes aos atletas que están tomando parte na proba do martelo de 4 kilogramos. E así participando temos a Eloi Acuña Pousada da Gimnástica de Pontevedra, Alfonso Lavella Blanco do Milla Rayo, Daniel Villanueva da Viguesa de Atletismo, Alejandro Rey da Atlética Silva e Xairo Nimo Álvarez do Real Clube Celta. Son os atletas que na tarde de hoxe están se dando cita na proba do lanzamento de martelo. Agora vemos a Alfonso Lavella Blanco, o atleta do Milla Rayo, atleta que ten unha mellor marca persoal de 48,82, atleta destacado que vai facer agora o seu lanzamento. Agora en imaxes a Daniel Villanueva Guede da Viguesa de Atletismo como se vai preparar nese círculo para facer o seu lanzamento na proba do martelo de 4 kilogramos de peso. Atleta que actualmente ten unha mellor marca de 31,39.
32-88 a marca acadada polo atleta da viguesa de atletismo que acababa de realizar o seu lanzamento, Daniel Villanueva Güede. Agora imaxes que temos directamente dende a pista dos atletas que van tomar parte na proba do salto con pértega. Atletas os cales agora mesmo imos ver na categoría sub-16 estarán tomando parte atletas como Manuel Lemos Gómez, Martín Vázquez López, Martín Santos García, Miguel Carvajales, Rubén Lemos, Javier Malingre, Roy Prieto Gómez, Enrique Polo Freire, os atletas que van tomar parte na proba da pértega masculina nesa categoría, como dicíamos, sub-16, pero de forma conxunta tamén cos atletas da categoría sub-18. Os que van tomar parte son Óscar Monteagudo Argibay, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Mateo Ayer García, do Club de Atletismo Santiago, e Luis Mariño Martínez, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Seguimos con esa medición do lanzamento de martelo co atleta dorsal 384. E a medición que se fixo de Xaido Nimo Álvarez cunha mellor marca, estamos a ver dende a realización de 35,95. En imaxes xa temos a saída dos 100 metros valos na categoría feminina, onde temos as diferentes semifinais. Esta primeira con Iria Granell, Carlota Pampín, Adriana Rial, Martina Gutiérrez, Nerea Calvo, Celia Portela e Mara González. Vemos de forma destacada como Adriana Rial Salgueiro do atletismo San Bertolomeu con ese dorsal 426 e a vencedora oficiosa desta primeira semifinal dos 100 metros valos, lembramos cunha altura dos valos de 0,762. De seguido xa están as atletas preparadas na segunda das probas, a segunda semifinal dos 100 metros valos, semifinal número 2, onde van tomar parte as atletas Alba Anjo Vázquez do Lucus Caixa Rural Galega, Alejandra Prieto González do atletismo feminino celta, Martina Vázquez de Olla do atletismo feminino celta, Antía Rei da Atlética Silva, Noa Piñeiro do atletismo Vila de Cangas, Xana Ulloa do Lucus Caixa Rural, Elía Vázquez Castelo do Club Atletismo Estrada. Son as atletas que de seguido veremos en imaxes, xa se están preparando para realizar esos primeiros ataques ao primeiro valo, quentando para chegar ao mellor estado de forma. En breve teremos a súa saída desa segunda semifinal. Seguen os lanzamentos, agora mesmo en imaxes
Alfonso Labella, con dorsal 313, e o atleta que acaba de lanzar, e de seguido informaremos vos da marca acadada. ...41,68 é a marca acatada por Alfonso Labella Blanco, cando en imaxes entra na xaula de lanzamento o atleta Daniel Villanueva da Viguesa de Atletismo para realizar o seu lanzamento. Xa temos agora en imaxes a pé de pista esa segunda saída, esa segunda semifinal da proba dos 100 metros valos, onde vemos as rapazas nesa saída de tacos. Todas elas xa están atentas ás ordes do xuiz de saídas, que de seguido as chamará para ese pistoletazo de saída da segunda semifinal. Nesta tarde temos xa contempladas 3 semifinais, así que agora atletas xa as vemos colocadas. Lembramos, pola rúa número 8 temos a Lía Vázquez Castelo do Club Atletismo Estrada. Pola rúa número 7 a Xiana Ulloa do Lucus Caixa Rural Galega. Noa Piñeiro do Atletismo Vila de Cangas, con ese dorsal 539. Vemos ahora como fan esa pequena presentación. Vemos a Antía Rei da Atlética Silva co dorsal 481, co dorsal 120 Martina Vázquez de Olla do Atletismo Femenino Celta. Alejandra Prieto González con ese dorsal 118 pola rúa número 3, e pola rúa número 2 atleta do Lucus Caixa Rural Alba Anjo Vázquez. Todo o estadio xa preparado para ver esa segunda semifinal. E aí temos en imaxes a saída desta segunda semifinal, collendo xa un pouquiño de distancia pola rúa número 4 Martina Vázquez de Olla, con ese dorsal número 120, proclamándose a vencedora oficiosa nesta segunda semifinal. En imaxes o estadio Gregorio Pérez Rivera, onde está a darse cita este campeonato de Galicia da categoría sub-16 e sub-18, probas tanto de balos como tamén o lanzamento de martelo e o salto con pértega. Ahora a realización lévanos a ese quecemento das atletas que van tomar parte na terceira serie, na terceira semifinal desta proba dos 100 metros valos.
Imaxes a pé de pista das atletas, como dicíamos, da terceira semifinal, con 7 atletas participantes. En breve faremos esa presentación diante delas para que as poidamos ver no día de hoxe con eses nervios propios antes desa saída, dese pistoletazo que concluirá cas diferentes series semifinais. Aí temos en imaxes co dorsal 121 a Paula Vázquez Veiga, de atletismo feminino celta. De seguido proseguimos con esa presentación. Imaxes, xa empezamos a ver a Clara González Bonacho, do Lucus Caixa Rural Galega. Co dorsal 119, Irene Quereiteza, do atletismo feminino celta. Ágata Rodríguez, do atletismo Vila de Cangas. Marina Pérez López, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Chiara Salgado Rodríguez, do Ourense Atletismo. E pola rúa número 2, María Rubinos, do Lucus Caixa Rural Galega. Todo o estadio agora pendente desa saída. Que a ben seguro será ben loitada por acadar esas plazas para a serie final. E aí temos como vai collendo distancia a atleta da gimnástica de Pontevedra, Marina Pérez López, perdón, co dorsal 455, atleta vencedora nesta serie semifinal. Imaxes da realización que nos levan á proba de salto con pértega, onde repetimos os atletas que están a tomar parte de forma conxunta nesta proba de pértega, a categoría sub-16 e a categoría sub-18. Lembramos, na categoría sub-16 toman parte Manuel Lemos Gómez, do atletismo Vila de Cangas, Martín Vázquez López, do Lucus Caixa Rural, Martín Santos García, do Club Atletismo Sada, Miguel Carvajales Castro, Rubén Lemos García, Javier Malingre, Roy Prieto e Enrique Polo Freire. Seguimos lembrando a participación na pértega masculina, saltando co dorsal 400, saltou co dorsal 439, ahora
Vemos en imaxes atleta da gimnástica de Pontevedra. Están a tomar parte categoría sub-16 e sub-18 de forma conxunta. Luis Mariño Martínez será dorsal 439. Compartindo esta categoría con Luis Mariño temos a Mateo Ayer García do Clube Atletismo Santiago e a Óscar Monteagudo Argibay da Gimnástica de Pontevedra. Vemos a Manuel Lemos Gómez do Atletismo Vila de Cangas facendo ese salto nulo coas diferentes tentativas. Agora centradas esas imaxes na proba de Pértega cando seguen as carreiras en pista con eses balos. De seguida tamén irémonos a esa información a pé de pista con imaxes en directo da participación das atletas. Finalizando en imaxes a proba dos 100 metros balos na proba das combinadas atletas femininas que realizaron ahora mesmo a súa proba. Imos ver. Atletas que están tomando parte en estas probas combinadas. Temos a Marta Lázara Otero do Atletismo Deza, María Villaverde Brea do Ames Atletismo, Noa Rei Bravo da Atlética Silva, Irene Vázquez García do Clube Atletismo Narón, Lucía Domínguez da Viguesa de Atletismo e Carmen García Vázquez do Maderas Barcia de Lourenza.
seguimos tendo imaxes na proba do lanzamento de martelo. Acabando de lanzar Alfonso Labella Blanco do Club Atletismo Millarrayo, facendo ese lanzamento nulo. En imaxe xa entrando o seguinte dos atletas da Viguesa Atletismo, Daniel Villanueva. Compatibilizando as imaxes, tamén agora o listón colocado nos 2,96 na proba de salto con pértega masculina. Están realizando esta proba de forma conxunta, tanto a categoría sub-16 como a categoría sub-18 na tarde de hoxe, 2 de xullo, nas pistas de atletismo Gregorio Pérez Rivera, no Concello de Lugo. Realizando salto válido de Javier Malingre do Ourense Atletismo, sobrepasando esa altura de 2,96. Vaise colocando o seu compañeiro de equipo Roy Prieto Gómez para realizar tamén o seu intento sobre a mesma marca. Saindo a pista os atletas que van tomar parte nas probas semifinais dos 100 metros lisos. Ben seguro que en breve os podremos ver. Salto nulo o realizado por Roy Prieto Gómez nese primeiro intento, que non foi capaz de franquear esa altura. Salto válido o realizado polo atleta do atletismo Santiago. Tarde a de hoxe, que o tempo está respectando, xa que esta mañá choveu dunha forma intensa aquí en Lugo, pero agora mesmo levamos toda a tarde cunha temperatura ideal, excelente para a práctica deportiva. Acabamos de ver o salto válido sobre 2,96 de Luis Mariño Martínez, atleta da gimnástica de Pontevedra, con ese dorsal 439.
tarde a de hoxe, onde se deron cita os mellores atletas tanto na categoría masculina como a feminina das categorías sub-16 e sub-18, as mellores atletas da comunidade autónoma galega deronse cita hoxe en Lugo, nas pistas de Gregorio Pérez Rivera, para deste xeito, no día de hoxe, saberemos quen serán os vencedores, os gañadores, os campións galegos e campioas nas diferentes probas que terán na tarde de hoxe a súa final, como son as probas de pértega, das probas de martelo nos diferentes concursos, así como os 100 e os 110 metros valos, os 100 metros lisos que van dar comezo de seguida a esas semifinais, e as probas de obstáculos tanto na distancia de 1500 como de 2000 metros e, por suposto, de forma conxunta o campeonato de Galicia de probas combinadas, por suposto, das mesmas categorías sub-16 e sub-18. Prosegue a proba de salto con pértega, de forma conxunta, como dicíamos, as dúas categorías, sub-16 e sub-18, facendo hoxe un esforzo todos os atletas, adestradores, e, por suposto, pais e máis de todos eles, que gracias ao streaming da Federación Galega de Atletismo podemos ver en directo a realización das diferentes probas na tarde de hoxe. De seguido, agora estamos a ver lanzamento de martelo, pero as probas de 100 metros lisos xa temos a todos os atletas a pé de pista con moitas ganas de poñerse a correr. Imaxes que xa temos agora sí con ese dorsal 54, Mateo Aguiar del Río do atletismo Friol, Brais García do atletismo Ribadeo, Hugo Sánchez Iglesias co 233, Elias Kleinotero con 255, temos a Antón Cillero Seoane, a Daniel Salgueiro Uceira, e co dorsal 136 a Enrique Polo Freire do Club Atletismo Sada. Xa vemos como todos eles quitando a máscara para realizar xa a súa carreira, esta primeira semifinal dos 100 metros lisos. Probas de velocidade, unha vez finalizados os valos, empezamos xa cas semifinais dos 100 metros. Todo o estadio pendente destas probas, gran intensidade a que se vive na proba dos 100 metros. Ata o final non poderemos ver esa repetición, ben seguro,
Tenemos que esperar un segundiño para confirmar esa llegada de Elías Klein Otero como a ese vencedor oficioso. Todo perfectamente, agora funcionando dende ese primeiro minuto ás 5 da tarde deu inicio este campeonato de Galicia no Concello de Lugo. A tarde de hoxe que nos depara ben seguro fantásticas marcas as que van conseguir todos estes atletas tomando parte hoxe nun campeonato gracias á colaboración dos diferentes voluntarios do Comité Galego de Xuíces, por suposto, e a realización do streaming que podedes ver en directo da Federación Galega de Atletismo. Cos resultados tamén que podemos ver na páxina web de atletismo.gal, onde unha vez vayan finalizando todas as probas serán actualizados os diferentes resultados. En imaxes temos xa a presentación desa segunda serie semifinal dos 100 metros lisos, onde van tomar parte os atletas desta segunda semifinal con Alejandro González, Pablo Cariñena, Rodrigo Díaz, Javier Trillo, Javier de la Fuente Manzano, Adrián Pérez e Manuel Corredoira.
dende
seguinte das series semifinais as que imos ter, que temos, mellor dito, nesta pista de atletismo, fantástica pista que na tarde de hoxe cunha temperatura algo fría, pero dende logo que permite unha realización perfecta das diferentes probas. Temos en imaxes a terceira das semifinais dos 100 metros lisos con Jaime Fontenla nesa rúa número 2, Jesús Manuel Román, José Novoas Domínguez, Fabián Vidal Parada, Hugo Couñago, Juan Gallego e Luca Piñeiro. E vemos como de forma oficiosa imponse o atleta da Atlética Barbanza, Fabián Vidal Parada, atleta que tomaba parte nesta proba, nesta semifinal dos 100 metros, proclamándose o vencedor oficioso.
En imaxes, a seguinte das roldas, a seguinte proba dos 100 metros lisos. Anteriormente foron os sub-16 e imos xa ca categoría sub-18 con estes atletas tomando parte na tarde de hoxe. Fantásticos atletas das diferentes roldas, temos 3 en concreto. Esta primeira estarán Alberto Romero López co dorsal 325, pola rúa número 3 con 93, Iago Insuavilla, dorsal 381, Martín Barcia Carvajal, dorsal 160, Miguel Varela Painceira, co dorsal 228, Víctor Franco Estella e Iago Pombo Fernández co dorsal 157. Saída da proba dos 100 metros lisos co dorsal 381, Martín Barcia Carvajal, collendo distancia dos seus inmediatos seguidores, impoñéndose como vencedor oficioso. Aí o vemos pola rúa número 4 con ese dorsal 381. Seguimos coa imaxe dos atletas na proba de salto con pértega, agora mesmo intentando franquear a altura de 3,41. Imaxes que temos agora nesta seguinte das roldas co dorsal 353, Iago Saco Vilachá,
do Ourense Atletismo, co dorsal 49, Alexandre Alfaya Caínzos, da Asociación Deportiva CAR, Jorge García Vázquez, co dorsal 372, co 350, Mateo González López, co 303, Matías Barca Arias do Millarrayo, e co 68, Brais Vázquez González da Viguesa de Atletismo. Atletas que van tomar parte agora na segunda das semifinais da proba dos 100 metros lisos. Saída válida desta segunda semifinal, imponiéndose como vencedor oficioso Mateo González López do Ourense Atletismo pola rúa número 4. Aí o temos poniendo distancia sobre Jorge García López da Purísima e Matías Barca Arias do Clube Atletismo Millarrayo.
En imaxes, os atletas que van tomar parte na terceira semifinal dos 100 metros con Nicolás Ezequiel Saavedra do atletismo Rías Baixas, Martín Martínez do Real Clube Celta con ese dorsal 383, dorsal 441 para Teo Tejero Pazo da gimnástica de Pontevedra. Co dorsal 387 temos a Lucas Rodríguez do Real Clube Celta, Xavier López Delgado, o dorsal 324 e pola rúa número 2 Diego Palmas Louzao do Clube Atletismo Pino. Todos atentos a esta saída dos 100 metros. Aí os temos. Impoñéndose o atleta Teo Tejero Pazo do Gimnástica de Pontevedra. Imos ver agora esa repetición, pero ben seguro sacando a suficiente distancia do seu rival pola rúa número 4 de Lucas Rodríguez do Real Clube Celta, seguido en terceira posición por Xavier López Delgado do Club Atletismo Narón. Atletas que en breve veremos eses resultados e deste xeito poderemos ver aos finalistas, os que pasan á final nesa proba dos 100 metros lisos. Imaxes doutro dos concursos que está a ter lugar no Estadio Gregorio Pérez Rivera, neste caso martelo feminino, a vez que tamén vemos as diferentes probas de concurso, a pértega masculina a piques de finalizar tamén, vemos eses últimos saltos e tamén, como non, as rapazas que están preparándose xa para o salto de altura, están facendo os seus talonamentos,
a súa preparación de cara a esos saltos que teñen por diante. O martelo feminino no que están a tomar parte nesta categoría sub-16 Daira Alonso Feijo do Comesaña Sporting Club, Emma Quintáns Gutiérrez da Vigués Atletismo, Erika Fernández Güede do Club de Atletismo Narón, Marta Rúa Núñez do Atletismo Vila de Cangas, Noa Rodríguez Cedrosa do Lucus Queixa Rural Galega, Andrea Orjales Pena da Atlética Silva, Dalia López Casas da Atlética Silva, Sabela Fiaño García do Riazor Coruña e Martina da Costa Jesús da Vigués Atletismo. Imos coa presentación destos 100 metros lisos con Alba Lorigados do Maderas Bárcea de Lourenza, Claudia Martínez Vales do Marinet Atlético, Carmen Fraga Sobreira de Atletismo Vila de Cangas, Kiara Salgado Rodríguez do Ourense Atletismo, Antía Perna Rodríguez do Lucus Caixa Rural Galega, Paula Porto do Pazo da Gimnástica de Pontevedra, Claudia Castro do Atletismo Feminino e Sara Vilas Casas da Asociación Deportiva CAR.
atleta do Lucus Caixa Rural Galega, atleta destacada, como aí vemos entrando na rúa número 4, Antía Perna Rodríguez, con ese dorsal 244, poñendo distancia sobre as súas rivais.
Seguimos coas imaxes en streaming unha vez entregadas xa as medallas no caso do martelo sub-16 da categoría masculina que a medida que vayan sendo publicadas os resultados entregamos as medallas conmemorativas deste Campeonato de Galicia sub-16, sub-18, campeonato que se vai levar a cabo na xornada da tarde de hoxe, día 2, e na mañá e na tarde do día 3, sábado día 3, aquí no Concello de Lugo, nestas fantásticas pistas de atletismo que na tarde de hoxe estamos cunha temperatura que facilita a competición. A choiva que fixo acto de presencia esta mañá aquí no Concello de Lugo, hoxe pola tarde, está respectando polo menos un tempo a realización das diferentes probas, cosa que agradecen enormemente tanto atletas como adestradores. Estamos a ver en streaming, no streaming da Federación Galega de Atletismo, as diferentes probas que están tendo lugar agora mismo. O epicentro está pasando polas probas dos 100 metros lisos, aí ustedes en imaxes, pero tamén o martelo feminino e, por suposto, a altura feminina, así que moitas probas, moita actividade a que se está levando na tarde de hoxe nas pistas de atletismo de Lugo. Ímonos agora a centrar nestas atletas que van tomar parte a lista de saída nesta proba dos 100 metros lisos. Esta semifinal número 4, ateigado de rapazas que se deron cita no día de hoxe. Xa están preparando os seus tacos de saída para realizar a saída. Aquí temos a Carme Franco, a CEA do atletismo feminino celta, Marta Camaño do atletismo Vila de Cangas, dorsal 88, Sara Castellano do Rías Baixas, Celia Castro Padín do Maci, co 111 temos a Valeria González do atletismo feminino celta, Alia Rama do atletismo da Atlética Lucense, Paula Martínez Bobó do Club Atletismo Sada e Olivia Saavedra Barbero do Clube Atletismo Narón. Aí temos xa todas as rapazas sacando esas máscaras de seguridade, facendo deste deporte o atletismo un deporte seguro. Saída válida desta cuarta semifinal, chegando a rapazas, primeira posición para atleta representante do Real Club Celta de Vigo, atleta destacada. Así temos a Valeria González Vázquez con ese dorsal 111, saludando a súa compañera de equipo, a Carme Franco. Aí temos esa repetición pola rúa número 4, veamos a Valeria, seguida moi preto de Celia Castro Padín do Maci, e pola rúa número 3, Alia Rama da Atlética Lucense.
unha nova semifinal, a que acabamos de ver nesta proba dos 100 metros lisos na xornada de hoxe do venres día 2, desarrollándose este campeonato de Galicia de forma conxunta, categorías sub-16 e sub-18, desfrutando hoxe dun día moi propicio para a competición, moi poiquiña choiva que fixo acto de presencia durante toda esta tarde, así que podemos desfrutar en estado puro do atletismo na tarde de hoxe. En imaxes agora temos a saída desta proba sub-16, a primeira semifinal que ten que ser repetida, así que temos a todos estes atletas xa novamente dispostos para dar o mellor de sí nesta semifinal que tivo que ser repetida e programada antes das probas dos valos. Nesta primeira serie temos a Brais García González con ese dorsal 405, 255 temos a Elías Klein Otero, co 407 Antón Cillero Seoane, 159 Daniel Salgueiro Uceira e co dorsal 136 Enrique Polo Freire. Na serie que habían realizado en primeira instancia, o vencedor oficioso fora Elías Klein Otero, pero agora temos que ver con esta repetición os tempos oficiais. Teremos que esperar a finalización, desexando que non se produza ningún atranco nesta nova repetición. Novamente imponse o atleta da Atlética Lucense. Imos ver nesa repetición, nesa chegada apretada, pero aí temos primeira posición oficiosa para Elías Klein Otero, seguido de Antón Cillero Seoane do Riazor e por Daniel Salgueiro Uceira do Coruña Comarca. Son os tres atletas que quedaron nas primeiras posicións.
Imaxes dos diferentes concursos que están tendo lugar unha vez finalizado o martelo feminino. Agora o concurso no que debemos centrarnos é o do salto de altura feminino. Vemos cómo prosegue, cómo transcurre este salto de altura femenino que está tendo lugar na tarde de hoxe con estas participantes da categoría femenina. Atletas que na tarde de hoxe, todas elas por suposto, dando todo o mellor de sí. Atletas que están participando nas probas combinadas. Lembramos que este campeonato de Galicia das categorías sub-16 e sub-18 tamén estarán ser realizadas de forma conxunta co seu correspondente campeonato de Galicia de probas combinadas. Altura femenina, onde están a tomar parte María Villaverde Brea, Noa Rey Bravo, Marta Lázara, Lucía Domínguez, Irene Vázquez e Carmen García. Ahora imos directamente a esta saída, a esta final. Imos coa presentación dos 100 metros valos en categoría femenina, na categoría sub-16. Temos xa as atletas Carlota Pampín, esa presentación de Carlota Pampín, de Ágata Rodríguez, de Antía Rey, Marina Pérez, Martina Vázquez, Adriana Rial Salgueiro, Alejandra Prieto e Martina Gutiérrez. Aí vemos esa imaxe, fermosa imaxe de todos os valos colocados
por diante eses 100 metros nesta final da categoría sub-16, así que todo mundo atento á finalización desta proba e a consecución destas marcas e estas medallas en xogo, esas 3 medallas que xa empezamos a ver como están a ser definidas esas primeiras posicións. Temos que esperar a esa repetición, pero vemos como a vencedora oficiosa pola rúa número 3, Adriana Rial Salgueiro, do atletismo San Bartolomeu, vencedora oficiosa. Imos ver agora a repetición, aí a temos pola rúa número 3, seguida de Martina Vázquez, do atletismo feminino celta. Así vemos esas posicións xa claramente definidas, unha nova repetición que podes ver en imaxes do streaming en directo da Federación Galega de Atletismo. Esa terceira posición estirándose Ágata Rodríguez do atletismo Vila de Cangas. Vemos esas probas combinadas, ese salto de altura de forma conjunta está a ser celebrado, como decíamos, este campeonato de Galicia. Aí vemos os diferentes saltos, tamén o sector de lanzamentos vai ser dentro de pouco xa empregado, seguindo, por suposto, o horario de forma milimétrica, cando temos en imaxes a final da categoría sub-18 feminina nestas 100 metros valos. Enseguida faremos esa presentación das atletas, todos os ollos agora mesmo centrados en toda a actividade que temos por diante, o a proba de martelo, proba conxunta que vai ser celebrada tanto en categoría masculina como feminina, nesa categoría sub-18, e por suposto a proba dos balos en imaxes tedes agora mesmo aos últimos axustes que están facendo as atletas cara a enfrontarse a eses balos.
temos en imaxe xa esa saída. Atletas preparadas, Noelia Martínez Sánchez da Gimnástica de Pontevedra con ese dorsal 449, seguida de Nerea Montes de Lucía Blanco con ese dorsal 141. Temos a Nerea Amigo, 448 para Lucía Lois Campos, 271 para Lucía Sánchez del Valle, co dorsal 198 Eva Gil Rivadulla do Club Atletismo Estrada e Candela Díaz Pavón do Ourense Atletismo. Todas elas xa están preparadísimas, atentas ás ordes da xuiz de saídas. Vemos como van quitando agora mesmo esas máscaras higiénicas para enfrontarse agora a esta nova distancia. E unha tímida choiva fai agora acto de presencia neste campeonato de Galicia, cando a pé de pista temos a competición que vai ser desarrollada ao martelo mixto, cando temos a todos o martelo mixto da categoría sub-18, cando xa temos preparados e preparadas aos atletas que van tomar parte na competición perfectamente xa aliñados para en breve dar inicio á competición. Nesta proba de martelo na categoría feminina, Blanca Méndez Leal vai tomar parte na competición do Club Atletismo Narón, tamén Marta Neira da Viguesa Atletismo, Blanca Pereira do Ourense Atletismo, Celia Álvarez da Gimnástica de Pontevedra, Noelia Reboredo do Atletismo Deza, Eva Santos García do Club Atletismo Sada, Zulfa Muiño do Club Atletismo Santiago, Nuria Blanco do Club Atletismo Narón, e Inara Alejandre Tato do Adas Proinor na categoría feminina,
Imos ahora a categoría masculina, donde tomarán parte Martín Rouco Iglesias, Ángel Vieira, Hugo Fernández González e Ignacio Saavedra. Tomarán agora mesmo de forma conxunta, realizarán esa competición do martelo. Así que todo listo e dispuesto para que dé a comezo esa competición martelo femenino con 3 kilogramos, mentres que o martelo masculino con 5 kilogramos será o artefacto empregado nas diferentes categorías e sexos. Cando vemos como están a facer eses lanzamentos de quecemento os atletas, mediante o streaming da Federación Galega de Atletismo podemos ver os resultados do mesmo xeito que a actividade que se está a levar a cabo na tarde de hoxe no Estadio Gregorio Pérez Rivera. En imaxes xa temos os atletas participantes na proba dos 100 metros valos. Nesta final temos a Pablo García Arias, Eric Rama, Martín Vázquez, Lucas Huertas, Simón Rodríguez, Leo Rodríguez e Iago Ponte. Todos eles xa os temos aquí preparados para enfrontarse a esta distancia dos 100 metros valos, así que
todo listo e disposto, xa os temos agora mesmo as ordes dos xuíces saídas. En canto lle sea indicada mediante o silbato, retirarán esa máscara hixiénica para acto seguido iniciar a súa participación.
Seguimos con esta retransmisión en streaming indirecto da Federación Galega de Atletismo deste Campeonato de Galicia Sub-16 e Sub-18. Agora mesmo xa estamos a facer entrega dos diferentes metais destes campións e campióas galegas das diferentes probas que xa foron entregadas, como foi a proba de pértega, martelo, os 100 metros valos das diferentes categorías, así que proseguimos dun xeito coordinado as diferentes visualizacións e do mesmo xeito tamén as entregas dos metais. En imaxes, os atletas finalistas na proba dos 100 metros lisos desta categoría sub-16, onde van tomar parte Daniel Salgueiro, Rodrigo Díaz, Javier Trillo, Antón Cillero, José Novoas, Elías Klein, Fabián Vidal e Javier de la Fuente, atletas que xa están preparados para a saída destes 100 metros lisos para esta final. Veremos agora mesmo esa repetición, esa chegada, pero ímonos a aventurar con esa rúa número 6 de Javier García Trillo, pero temos que ver a video finish desa rúa número 3 con Elías Klein Otero, seguido pola rúa número 4 por José Novoas Domínguez do Adas Proinor.
Seguimos coa retransmisión en directo, streaming da Federación Galega de Atletismo, cando estamos agora a ver a proba de salto con pértega na categoría feminina, agora na altura de 1,90. E podemos anticipar mediante o streaming agora mesmo información en directo. O Campeonato de Galicia absoluto vai ter lugar o día 18 de xullo en Vigo. Así que irémonos ali o día 18 de xullo para a realización de ese Campeonato de Galicia no Concello de Vigo, nas pistas de atletismo de Balaídos. Así que un novo campeonato o que temos por diante. E temos xa esta presentación dos 100 metros lisos na categoría feminina. Nesta categoría sub-16, ímonos agora a esa listaxe de saída coas atletas participantes: a Kiara Salgado pola 8, pola 7 Neria Martínez, rúa número 6 para Antía Alcalde, rúa número 5 Antía Pernas, rúa número 4 Aragui Albachere do Club Atletismo Estrada, Valeria González, rúa número 3, pola rúa número 2 Celia Castro Padín, e na primeira rúa Nair Cortegoso da Atlética Valmiñor. Vamos a estar todos agora atentos a este pistoletazo de saída desta proba de velocidade das rapazas sub-16. Pistoletazo de saída desta final, 12 metros lisos, categoría sub-16. Vencedora oficiosa, atleta do Lucus Caixa Rural. Aí vemos pola rúa número 5 Antía Pernas Rodríguez.
tenemos que ver esa video finish, esa llegada, pero tenemos esa posible segunda posición de Antía Alcalde Lojo da Atlética Barbanza, pero como decíamos, sempre a espera da confirmación da video finish. Así que tenemos esa rúa número 6 e rúa número 2 que terán que ser resoltas entre Celia Castro e Antía, como dicíamos, Antía Alcalde. Seguen os concursos, segue a actividade neste estadio de Gregorio Pérez Rivera. Seguiremos coas entregas das diferentes medallas e, como dicíamos, esta xornada comezaba na tarde de hoxe ás 5 da tarde e continuará en xornada tanto de mañá como de tarde o vindeiro sábado día 3 de xullo. Agora mesmo actividade levada a cabo no salto con pértega, no lanzamento de martelo mixto e o lanzamento de peso.
En imaxes, a presentación das atletas que van tomar parte na proba 2500 obstáculos desta categoría sub-16. Rania Gabriela Youssef, Sara Nerga, Noa Piñeiro, Claudia González, Carmen Magallanes, Sara Güedes, Diana Mosquera e Isabela Celada van a ser as atletas que van a tomar parte na saída desta proba 2500 obstáculos, así que todos agora atentos a esas ordes da xuiz de saídas. Pistoletazo de saída a esta proba 2500 obstáculos, así que todos os ollos pendentes a esta proba.
Estamos agora desfrutando destas probas complicadas, sempre as dos obstáculos, probas de 1500 e 2000 metros, os que vamos ver ao longo desta tarde. Agora a choiva facendo acto de presencia aquí no Concello de Lugo, no estadio Gregorio Pérez Rivera, facendo, se cabe, un pouquiño máis complicada esta competición, esta proba. E aquí temos a todos os atletas agora mesmo dando mellor de sí para cadar eses 3 primeiros postos que lle darán a chave para gañar esas medallas de campións galegos. Proba xa finalizada, esta proba de 1500 na categoría masculina, 1500 obstáculos. Así que con esta competición, con esta proba 2500, o que daremos paso será a seguinte das distancias na que teñen que participar rapaces e rapazas, agora xa da categoría sub-18, con unha distancia de 1500 metros. Estaban a participar, tomaron a saída deste 1500 Lucas Pena Carracedo do Club Atletismo Millarrayo, Miguel Carvajales da Purísima, Nacho Maroño do Riazor Coruña, Ángel Herrero do Lucus Caixa Rural, Héctor Portela Méndez do Atletismo Porriño, Mateo Fernández Rivera da Viguesa de Atletismo, Pepe Sánchez del Valle do Franciscanos de Lugo e Cosme Viana do Atlética Lucense. Foron os atletas que estiveron agora participando nesta proba de 1500 e xa vemos todo listo e preparado para esa proba de 2000 metros obstáculos. Segue a competición agora con moitísima máis choiva,
Así que vemos cómo están os atletas e as atletas desempeñando os mellores agora mesmo aquí na instalación. Podemos ver as diferentes probas de concursos. Agora mesmo en imaxes temos a proba da pértega, do mesmo xeito que tamén está a ser o lanzamento de martelo de forma conxunta, categoría masculina e feminina, sub-18 e a pértega feminina, e as diferentes categorías, a igual que o salto de altura. Así que seguimos con moita competición, isto non para e seguimos competindo. E aquí temos as participantes sufridoras que van a estar ahora mesmo loitando, pelexando nesta proba dos 2000 metros na categoría feminina. Esta listaxe de saída, hoxe día 2 de xullo, temos a Sofía Gómez do Riazor Coruña e Carla Díaz Pardo do Lucus Caixa Rural, atletas que se van a enfrontar nesta proba de 2000 metros, 5 voltas por diante. Siguen pelexando estas dúas atletas, Sofía e Carla Díaz, loitando durante toda esta carreira. 2:420, 240, atleta Sofía Gómez Rodríguez e Carla Díaz Pardo, loitando as dúas
un man a man aínda por diante. Teñen 3 voltas. Segue ese man a man entre Carla Díaz e Sofía Gómez. Ahora mesmo 2 voltas as que lle quedan por diante a estas 2 atletas que están, como dicíamos, enfrontándose nesta categoría sub-18 a esta proba de 2000 metros. 2000 metros obstáculos. Agora mesmo a Choiva, que facía acto de presencia, segue acompañando a esta carreira, así que doble esforzo o que teñen que facer tanto o Vento, que estivo presente durante a competición, e agora a Choiva, que fai se cabe un pouco máis dura a competición.
finalizándose as diferentes probas e os diferentes concursos, e agora mesmo en pista proba de pértega, do mesmo xeito que xa ímonos ir directamente ás diferentes imaxes do 2000 obstáculos que a piques está de comezar, así que dende a realización darán boa proba delo a presentación dos diferentes atletas. Así temos co dorsal 544 Daniel Fernández Leal do atletismo Ría de Arousa, dorsal 366 do atletismo Porriño Carlos Bautista e Sergio Prieto con ese dorsal 194 do Club Atletismo Estrada. Xa os vemos todos atentos, sacando a máscara.